Algo se move debaixo da cama. Mamá, hai algo que empurra. Expira un bafo gris que embebe o cuarto. Mamá, o neno teme pechar os ollos. O enxendro recita un estraño alfabeto. Mamá, o monstro non me deixa dormir. O habitáculo zoa ao resón dunha descoñecida letra. Mamá, quero que desapareza. Omega. Mamá, acaba de pegar as súas verbas a min. O teito escoa a letra maldita. Mamá, algo pinga no leito. O asubiante respira na miña face. Mamá, quero ar. Achégase para inspirar o meu alento. Mamá, a miña boca mingua. O monstro perfila a letra. Mamá, estame a punzar o rostro. Está deixando arrastrar a punta. Mamá, sangran as miñas comisuras. Está a beber o sangue que derramo. Mamá, teño area na gorxa. El mastiga as miñas carrilleiras. Mamá, a miña cama danza cos tremidos. A serpe arrígame o sorriso. Mamá, non sei quen son. Fica a vida tribulada. Mamá, teño frío. Aarón ten frío. Para quecer, escribiu Punto e coma. Un poemario que non pode comenzar de outro xeito que coa palabra mamá. Benvidas o enfrontamento dun poeta coa morte nas entrañas. Benvidas a este transitar polos ocos e os furados que o camiño pousou no seu alento. A perda da súa nai, tamén a do seu querido avó. Unha revolución que pon o acento na bágoa. Unha elexía que preme e premeu no universo de tantas poetas cando esa fenda tanxible acampa en nós irremediablemente. A brutalidade do cancro que afasta de ti a súa ollada na chaira e na gamela. Na blancura da playa na que semellaba que a vida ao seu carón non tiña liña no horizonte. Aarón Espido, nun decorrer polo pranto e a raiva primeira. Mais tamén o poeta que ten a fortuna de atopar unha chama na muller troiana que xurdiu nalguna beira do seu tránsito. Home xa feito cara a agonía, poeta nado en Marín, que albisca no mar o mundo enteiro, a poesía salgada, ás veces lóstrego, outras presaxio. Mare in nostra fortuna, o lusco fusco indica o inicio do epílogo diario. A primavera escapa, o manto negro cai libre na noite dun inverno que foxe. As ondas do mar musicalizan a ría, a soidade do camiño liberador. A paz é perturbada. Os sons do mar embravecido afóganse. Un depredador vai abrindo paso. Metálicos ruídos que emite a escuma arrástranse pola beira. As cadeas avanzan entre a area. A noite chora o presaxio. Unha silueta negra que emerxe, unha cánida besta que por avisar non deixa de ser traidora, unha alarma que alerta. O mar é silenciado polos berros do ser, o berro propio dunha manda de lobos nunha noite de lúa chea. As cadeas retroceden, o cánido tamén, o mar trágaos. Sangra o presente, o futuro, o medo, o camiño. Sangro. E a morte está aquí. Sinto pingas na boca. Saben mal. Palpo os beizos. Móllanse os dedos. Non son pingas. Son bágoas vermellas. Choro sangue. Xa chegou, filla de puta. Un fado difícil de aclarar. Agardaba, sentado, buscando o mar que nos acumaron. Ca fierra fecente, o tempo ferve a ansiedade por verte, revivindo lembranzas, vocábulos que non teñen receptora. Cunha cadeira baleira sorde a saudade. Trasládanse centos de corpos arredor da mesa senlleira. O vento musita os teus acordes, coido que te escoito. Ergo o corazón para atoparte. Non chegas. Amoréase o vivir que te ambiciono narrar. Segue sen chegar. Onde estás? Demóraste. Unha grande rocha camúflase, carcereira das miñas costas. Négome. Non quero, quero ser libre. Salto enriba do celular. Localizo o teu nome, ávido, tremendo meu eu. Sei o teu nome, mais teño sede de ler a numeración. Do outro lado sae unha voz. O número de teléfono non existe. Que aconteceu, mamá? E así, neste intre no que todo doe, Arón foi quen de atopar un novo camiño e arder. O chan quece os nosos ávidos corpos. Os cables conectados chispean á beira da ría. Solicitas a miña permanencia. Un pracer escoitar o desexado. Dous corpos bailan o compás, a miña pel e a túa pel. Sentir un único corpo, palpar a túa humidade. Gardar o corazón coa calor que irradias desde dentro até a miña lingua. Un palpitar que mollo e me molla, desexar e sentir. Carne e corazón, extasiarse e quererse. Algo máis que un corpo, unha muller real. Lume que queima, sabas que arden, estoupidos candentes que nos adentran en novas realidades. Un novo camiño. O poeta neste intre emprende unha promesa. Debuxa un horizonte e inicia cun punto e coma unha aperta cara ao amor. Remexer. Reparar. Remoer. Remendar, reler, reiniciar, reinxer, reconectar. Rexurdir. Renacer. Resucitar. Tornar a sentir. Aceptar a parte escura. Contraer un pacto envelenado co eu. Convivir na compaña de cadeiras baleiras. Odviar a chamada dunha fiestra aberta. Resgadarse no hiperbólico da dor. Remendarse nas cores intensas da paixón. Refuxiarse na excelencia da dama troiana. Desferruxar a sístole e a diástole. Empalmar os sedeños para arrastrar o negro. Entenrecer fronte o ceo aberto. Concederse o terceiro grao para sandar. Cicatrizar bágoas. Desencadearse. Voar. E empréndese así, nesta simbiose, querido Arón, cando declaras que o amor romántico non é amor. Non o busco, di. Non o busco porque non existe. Non o ambiciono porque non o sinto, porque atrapa, porque é un verso libre, porque nin entendo, nin entende. Unha daga que fire, un estado de ánimo idealizado, nin princesas que salvagardar, nin ras que beixar. Amor te do amor. E con esta certeza iníciase no amor un diálogo. Non estás. Estou. Non así. Así como? Sentindo. Sinto. Sen sentido. O que podo. Choro de escoitarte. Non sei que escoitas. A barbarie emitindo ruído. O baleiro. Baleiro baixo cero. Tanto ten. Entón non oes, tocas, ves, oles. Só respiro. Como condena. Non sentes, pois? As agullas do tempo. Por que? Pola conta atrás. Cal conta? A dun tren. Onde vai logo? Cara a luz que si alberga o sentir. Que sentir é ese? O da matriz. Aquí tamén hai luz, sentir, amor, alboradas Mentira. e solpores. Só vive a nada. Os que a ti te senten son a nada? Que suban ao tren comigo se queren. Non es humano. Son un saco movido por vermes. Unha besta. Golpeada. Deste xeito, o poeta vai na procura, sen afastar nunca o sentimento do loito e a herexía, das perdas, dun camiño no que se posiciona e fala de quen é. E xurde o teatro. O medo atrapado únicamente sabe cuspir rimas. Saír do corredor no que é prisioneiro. Erguer mil muros nos que resgardarse. Defenderse do indefendíbel. Dar apariencia. Tatuar sorrisos que tapen fendas. Un grande teatro no que os apuntadores están desaparecidos. Darche as costas, continuar, unha farsa para comigo, embebedarse de bágoas. Un actor co guión ben aprendido. Tapado baixo a manta para obviar a túa existencia. E deste narrar do teu peito, Arón, nace a beleza do sentir, e a beleza recita sentir. Contas comigo, tomas as miñas maos, vas adentrándote no meu mundo, sen pedircho, tocas a miña alma. Xa sinto dor, xa sinto amor, os teus beizos na miña voz. Non temo dicilo, estás na miña mente, estampas para lembrar. Fuxirmos onde o ar é máis limpo, abrazármonos a paixón para suármonos. Sentimentos que esnaquizan silencios, recunchos descoñecidos que dan calor, descoñecidas formas dunha ansiada escravitude. Gardarte, calado. Prendérmonos os cinco sentidos co sexto sentido cheo de bicos. Fundirse nun leito abrasado, arder, vivir, morrer. Escoitar o real, calmármonos as inquedanzas, afogármonos ansiedades, arrastrármonos a luz, cicatrizármonos feridas con vida propia, atopármonos nun frío inverno de cores grises, sentirnos vivos. E así Espido, rachas nun poema chamado Óxido, coa alma presta para levar ás costas a túa pena e loitar. Óxido. O caparazón rachou unha fronteira bombardeada. Lascas caen do chan. A pel vai quedando ao descuberto. O muro alaranxado derrúbase. As labras grávanse nos pés. Nós, un corpo renovado, unha alma preparada. E así, velaquí este canto que atrapa e vai nos ocos que xa non están baleiros e nos que apreixas a realidade coas cordas. Un sistema perfecto dá e recibe. Osixena. Ama e déixase amar. Un sistema perfecto sube, baixa, vai, vén, conforta e déixase confortar. Un sistema de cordas e poleas que fulmina as bestas de cada quen. Abrimos paso. Desbrozamos camiños adornados con lavandas. Cruzamos campos iluminados de xirasoles. Cravamos cravos sen tapar os ocos doutros cravos, porque non. Non queremos vivir en ocos alleos. Queremos ocos propios. A beleza xurde nesa aperta entre a dor, a tea doutros fíos e outras raíces onde sementar a vida. A árbore que coidei, a luz que busquei, corida do amor. Xentes ausentes foron e serán raíces do meu presente. Encho os ocos no camiño, con lume vermello que oprime o peito. Calo co meu lapis relatos en poesía. Espírse da dor, cos pés lixeiros, para voar en liberdade. Pídovos que tamén vosotras vos acheguedes a escribir un punto e coma lendo a Aarón Franco Outón, que é como abrir unha fiestra á esperanza e prender unha candea eterna na muller que lle deu a vida. E así, dálle a despedida co boa noite, mamá. Boa noite, mamá. Cada segundo é un século. Sinto o reloxo pasar. Cada minuto fai sangue. Cada hora mata. Cada día queima. Boa noite, mamá. Instantáneas rodéanme. A cámara capta a túa esencia. Sutileza, solidez, ledicia, simpatía. Ceibando corda, pero resgardándonos. E agora o baleiro inunda o espazo. Boa noite, mamá. Aprendemos que cada día era un agasallo, que cando sai o sol debemos agradecer os respiros, que nada é tan importante coma un bico, unha aperta ou un quérote. Boa noite, mamá. Es o mundo, a existencia, o ser. Quen iluminaba cando a vida escurecía. O faro que permitía chegar á terra e non afundir no mar. E agora, vida miña, non hai luz, nin faro, nin barco. Boa noite, mamá. A felicidade iniciou unha viaxe. Deixou un lenzo a metade sen nada que contar. A nostalxia dunha chamada, dunha conversa. Boa noite, mamá. Ás veces escoito a túa voz e teño que mirar ao meu carón. Non estás. E quéimome por dentro. É o sinónimo da dor de vivir. É o sinónimo de quen é máis feliz en soños, porque así miña alma está máis preto de ti. Boa noite, miña nai. Pois neste intre anímovos a que, se queredes facer unha pregunta a Aarón, unha cuestión do seu poemario, o que queirades, é o momento. Bueno, pois sí, encantada, dime. Vai haber dous puntos suspensivos. Sí. É probable. E para cando tes previsto a segunda parte? No, é probable que vaya haber un segundo poemario. Levo un par de semanas escribindo outra vez, pero non creo que vaya a ser sobre esta temática. Creo que o estado actual do mundo merece de outras temáticas, posiblemente. E de publicar un segundo poemario iría cunha temática absolutamente diferente. A última vez comentarasme que tiñas a intención de facer algo referente á memoria histórica. Sigues por ese camiño ou eso abandonaste? Sí, no, fora do sí, fora do mundo poesía, no. Ensaio. Eso, desde o punto de vista do mundo ensaio, se queres, teño pensado retomar o libro sobre Alexandre Bóveda, por suposto. Un libro que teño aí de conversas parado desde hai algún tempo co propio Valentín Bóveda, Amalia Bóveda, conversas con Xosé Manuel Beiras, que eso é unha parte que xa está feita e que teño pendente de rematar, aparte de coa propia familia Bóveda, con outra xente como Xosé Fortes, etcétera, etcétera. Algunha pregunta máis? Unha valoración? Bueno, o poemario quedou clarísimo. Faltan moitos poemas, por suposto, pero bueno, eu quixera entonces, pois nada, Rematar así este acto co corazón na man, este lume que queima para derrubar a seca, e camiñar no punto e coma dar un franco outón, porque neste libro, como el mesmo di, estades vos, están eles, está ela, estou eu. Moitas grazas. Quero facer unha mención especial porque son encantadoras, estivéchedes maravillosas, aparte de Elena Lameiro, que adoro, o poeta Aarón, aquí tamén recitaron Ana Corzo. Sí. Miña querida Toñi Caseiro. E, como non, muchísimas grazas, Isabel Estévez Areán. Gonzalo, Maribel, este lugar emblemático, a librería Cartabón, que non pode morrer nunca. Moitísimas grazas por asistir. E nada, mercar punto e coma. Nila quitoume os agradecementos que reitero Ahora, a todas estas ti. a todas estas Que persoas, bueno, seguramente. a Elena en primeiro lugar, porque o libro, inda que pareza que saíu hai un ano, este libro ten 2 meses de vida. Saíu hai 2 meses e parece que leva anos, pero que levamos 8 presentacións en 2 meses percorrendo o país, menos Ferrol, que queda na punta da outra beira do país, pero Xa chegará. entón, bueno, grazas pola túa paciencia, que non é pouca. Non vamos a entrar en detalles, pero non é pouca. Guai, guai. No, antes, durante e despois das presentacións. Aproveitamos agora que pechamos primeira temporada ata que retomemos en setembro alá por Lugo. Creo que é a primeira. Bueno, a Ana, que creo que xa é a terceira ou cuarta, que é arte puro e duro. Toñi, para min eres un descubrimento, teño que dicircho. Porque eu coñecinche na Coruña. Sí. No saír da Tobeira. Sí, E outro día dicíasme que ti non escribías. E estáballe dicindo a Elena antes que xa estaba Nila. Os raíces, que tes que recitar o de raíces. Dicíalle, ela díxome que non escribe poesía, pero como recita? Porque é actriz, eh? Claro. Bueno, Isabel, que eu non te coñecía, pero aquí Nila te metió un marrón. Bueno, e despois Nila. Grande. Eu o meu agradecemento eterno. Eu creo que xa cho dixen en Marín cando fixemos o Festival das Letras. Eu creo que hai poetas e poetisas e hai moitas cousas, pero despois hai xente que labra na pedra durante toda a súa vida. E ti eres unha labradora da pedra, na pedra das letras. E eu creo que eso é moi importante. E eu creo que ti eres unha desas mulleres das letras que non precisa de publicar 40.000 poemarios para ser recordada na historia literaria da cidade de Vigo. Entón, o meu agradecemento é eterno. No. Moitas grazas. Grazas, meu amor. Bueno, eu vou anunciando, estade atentos, porque despois do verán aquí Nila vai a publicar, eu vou deixando caer por aí. E cara a final de ano, toca a Elena.